O vindeiro 30 de marzo, Pontevedra podería facerse cun novo galardón polo seu modelo urbano. A cidade é unha das 3 finalistas ao primeiro premio que entrega a Comisión Europea en Seguridade Viaria. Nos elixen como finalistas pola redución efectiva e sostida de Pontevedra no número de mortes e lesións nas vías urbanas, nas rúas, su clara estrategia de monitoreo e su enfoque na mobilidade activa como caminar ou andar en bicicleta. E que a cidade non rexistra ningún falecemento en accidente de tráfico nas vías urbanas dende o 2011. Isto valeulle estar entre as 3 finalistas, competindo coa turca Ordu e a polaca Jaworzno, despois de impoñerse a outras 26 cidades europeas, entre elas 10 españolas. Todo o que sea proxección é positivo para a cidade e positivo tamén para poder acceder a proxectos innovadores ou proxectos novedosos ou proxectos de vanguarda, non? A candidatura pontevedresa chega respaldada por un modelo integral que supuxo unha revolución completa da cidade. Dese modelo integral que atende a todos os aspectos da vida urbana. Obviamente falamos de máis cousas, que é un modelo integral, que ten que ver coa reducción dos tráficos innecesarios, que ten que ver co incremento do espacio destinado ás persoas e ás bicicletas e a reducción do espacio destinado aos coches, coa reducción da velocidade, coa mellora, co calmado de tráfico con medidas de calmado verticais de tráfico. Estes cambios reflíctense nas cifras. No 1999, máis de 100.000 vehículos entraban e saían a diario da cidade. Entre 1994 e 1999, 25 persoas faleceron en accidentes de tráfico nas vías urbanas, ata os cero que se rexistran na actualidade dende o 2011. En canto aos feridos graves, só houbo 14 nos últimos 9 anos, fronte aos 69 do ano 99.